Buenas noches, bienvenidos a Foro La Región. Les damos la bienvenida a quienes nos acompañan de forma presencial y a quienes nos siguen en directo a través de streaming. Hoy acercándonos ya al cierre del primer cuatrimestre de este calendario 2025-2026 con un invitado de lujo que forma parte de la casa. Y para presentarlo tenemos al redactor jefe de la región, que además es el presentador del programa En Portada en Telemiño, donde analiza la actualidad y bueno, los titulares y las novedades de la provincia de Orense, con invitados especiales en cada programa. Y la verdad que además de un buen profesional, es un gran compañero, así que es un gusto darle la bienvenida a Jaime Calviño. Moitas gracias. Moitas gracias, Paola, polas túas verbas e moitas gracias tamén a todos vós por peregrinar ata aquí nesta noite de friaxe. Intentaremos quentarnos nesta lareira da palabra camiñada por este peregrino chamado Luís Celeiro. Soamente un xornalista nado en Samos, no corazón da ruta xacobea, podería escribir un libro titulado Andares. O libro que hoxe presentamos aquí, que recompila os 160 artigos publicados cada mércores na región baixo o título A tía Manuela. Ixe é Luís Celeiro, home cabal, retranqueiro, sabio e xeneroso en palabras de Xosé María Palmeiro, autor do Limiar e presidente da Pesca á Asociación de Periodistas Estudosos do Camiño de Santiago, ao que pertence o convidado que hoxe temos aquí. Celeiro andivo os camiños da poesía, peregrinou os da docencia e a comunicación na Universidade de Santiago e acompañou a proxección do Xacobeo 93, o gran evento transformador dun Estado en marcha tras as Olimpíadas e a Expo de Sevilla. Agora chega aquí o quentiño das Burgas, rozando silvas e fentos nunha Galicia onde hai tempo que a boina perdeu a batalla e tampouco anda sobrada de birretes. E faino da man da tía Manuela, ese personaxe da mesma terra que cada mércores xurde dos regos de la región. Eu imaginoa co mandilón da boa galega, ese mandilón que acaba de triunfar na Semana da Moda de París. E como di a tía Manuela, en Galicia anuncien o que anuncien e predigan o que predigan, vai bo tempo aínda que chova. Pero escoitemos a tía Manuela, a Luís Celeiros. Benvido, Luís, tes a palabra. Bueno, pois moitas gracias. Todos observades que é un problema falar despois dunha presentación así, non? Pois pode ser. Pois sí. A verdade é que é un gusto ter un presentador con esta edición. Ademais, un compañeiro, un amigo, un home que a min constame que conoce moi ben os artículos da tía Manuela, porque ele é editor de moitos deles como redactor jefe de la región. Unha parte importante, moi importante destes artigos da tía Manuela aparecen compendiados no libro. En concreto é un libro de 304 páxinas, está editado por unha editora modesta, pero moi importante, a editora gráfica Libros LAR ou LAR Libros, e máis pola Asociación de Periodistas Estudiosos do Camiño de Santiago, a que fixo alusión Xaime e a que eu pertenzo. De Andares, pois diremos que Andares pola filosofía, Andares polos eidos da literatura, Andares polas páxinas dos periódicos, de modo moi especial polas páxinas de la región de Ourense,
e del Progreso de Lugo. Dende agosto do 2015, é un orgullo, de verdade, un orgullo grande para min decir que la región todos os mércores, incluído este no que estamos, publica un artículo baixo o epígrafe, na sección da tía Manuela, asignado por min. Tanto como me orgullece as entrañables relacións profesionales e de amizade con esta familia de la región de Ourense, encabezada polo editor Óscar Outeiriño Vila, co seu director Xosé Pastoriza. Grazas a todos eles e moitas grazas tamén aos compañeiros da mesa, a Paola e a Xaime Calviño, sen esquecerme de outros, de Miguel Sánchez, de Héctor Díaz, de Juan Luis Garballo, que tamén editaron varios dos meus artículos en La Región. Moitas gracias ao xoven Martín Outeiriño, que conocín nun destes foros hai tempo, e a Jorge Vilariño, que non está aquí, pero que ahora mismo está regresando de Vigo. A todos e a todas os profesionais que fan posible cada día a achega das novas ás nosas casas, que fan cada día posible que haxa un periodismo de certezas e confiabilidade na realidade. E aquí na sala hai outros xornalistas tamén con estas condicións e amigos de sempre, desde hai moitos anos, aínda que noutros medios, como José Manuel Rubín, por poñer un exemplo. Moitas gracias, Rubín, por vir, e moitas gracias, Tomás, por asistir tamén a isto. É para min unha gran rehonra, e xa lles digo, que me emociona un pouco a presenza de todos vostedes aquí. Moitas grazas e o meu sentido agradecemento a todos. Gracias ao director deste centro, a Paco González e a todo o seu personal. Entre nós hai xente moi importante para min nesta sala. Compañeiros de andares, amigos de profesión, se é que o xornalismo podemos consideralo unha profesión ou un oficio. Amigos de aquí e de acolá, profesores da universidade e de centros de ensino. Está aí Julio Pérez Pereira, que ven desde Louzara, pero é profesor nun instituto de aquí de Ourense. Está a miña amiga que tamén é de Louzara, que está aquí e a que parece que a súa familia vai seguindo as presentacións destes andares como se fora unha delas. Profesores da universidade, familiares dos Muñoz e dos Cadavid, a todos vós, sen dúda, todos, sin dúda, sin excepción, sodes o máis importante do meu traballo. Tamén é un placer observar, palpar a realidade da incorporación deste libro aos andares das librerías e das bibliotecas galegas, que son, sin dúda, unha das contribucións máis importantes á formación e ao estudo. Parabéns e agradecemento, sin dúda, á tía Manuela e a todas as persoas que fixeron posible esta publicación. A editorial Archa Dixen de Viveiro, as miñas fillas Catuxa e Antía e a Mere, a súa nai, as primeiras lectoras de cada un destes artigos. A Gei Noguerol, o cantautor e profesor de Lingua e Literatura en Barcelona, que fixo a escolma dos textos, dos 300 primeiros textos desta sección, ele escolleu os 160 e aglutinounos nunha boa sorte de capítulos. Grazas a Daniel García Blanco pola corrección lingüística que fixo dos mesmos, a Pablo Pérez pola magnífica maquetación e de modo moi especial agradecemento para os lectores e para as lectoras destes textos. Agradecemento polo seu tempo e polo seu compromiso. Andares conta con un limiar do outro veterano xornalista, Xosé María García Palmeiro. Grazas tamén para el
polo seu ben facer, pola súa amizade e polo seu saber. E foi en agosto de 2015 cando comeza a andadura a Tía Manuela, unha sección semanal para recoller artigos de opinión e interpretación sobre un tema de actualidade ou suposta importancia para os lectores, sobre feitos que acontecen no país ou que teñen relación con esta terra, coas súas xentes, coa nosa cultura e coa vida diaria. En cada un destes artículos faise unha reflexión concienciuda e sinxela, moi sinxela, apoiándose no sentido común, nese coñecemento e nesas crenzas máis ou menos compartidas pola nosa sociedade, procurando darlle espacio e darlle voz aos que a precisan, tratando que ese sentido común sexa cada vez máis común. A Tía Manuela era aquela señora boa de cada pobo e todos os povos tiñan a súa Tía Manuela. Con este nome faise homenaxe e recoñecemento á sabedoría popular e con estes artigos preténdese homenaxear a nosa xente, ao que é noso, de Galicia e dos galegos, a todas esas cousas que nos permiten andar polo mundo coa cabeza ergueita e co orgullo de ser de onde somos. Se revisamos na memoria e no entorno, vemos que en Galicia temos de todo, e témolo todo. Unha paisaxe e unha terra excepcionais, ricas e sobranceiras. Un mar que nos alumiña e que nos mantén, que nos dá de comer. Cidade e povos con xente traballadora, honesta e cabal. Temos monumentos, temos arte, historia e memoria. Este mar que nos escuita e nos fala, o Camiño de Santiago que nos acompaña. Temos lingua propia e valorada, literatura e literatos, artistas e creadores. Temos 3 universidades que se sitúan entre as mellores do mundo. Aquí está a de Vigo, cos seus campos en Ourense, con un campus de referencia na docencia e na investigación naquelas áreas de coñecemento que amparan a enxeñería, tanto informática como aeroespacial ou agraria, as ciencias ambientais, a saúde e o benestar con enfermería, educación e traballo social, as ciencias xurídicas e o turismo. En Galicia facemos ciencia e desenvolvémonos ben, moi ben, para camiñar e encarrilar o futuro tan necesario. Pero tamén temos eivas. Compre, pois, decirlles aos que mandan que é necesario parar a desfeita. Non sei como, non o sei, pero hai que impedir que se baleire o noso territorio. Temos que decirlles que é conveniente arranxar as comunicacións, vertebrar a Galicia con un plan estratégico de vías férreas feitas tamén co sentido común aplicado á enxeñería e aplicado á política. Hai que andar, hai que ler, hai que traballar e hai que razoar. Dixen que este libro ten 304 páxinas. Efectivamente, despois do limiar e da introdución, veñen 9 capítulos. 9 capítulos e 160 artigos. Cada un dos artigos é unha peza independente, co seu principio e co seu remate, permitíndolle ao lector abrir o libro e ler calquera as páxinas coas que se atope, ao principio, no medio ou ao final. O primeiro dos capítulos é co lume ás costas. E hai unha curiosidade, amigos. Este primeiro artículo é o primeiro da serie do ano
2015. E a todos os artículos son hasta o 2020, excepto neste capítulo que, para ver como a situación se mantiña, hai un artículo de agosto do ano 2025. E podía perfectamente ese último artículo do capítulo ser o primeiro. Non importa, pasaron 10 anos, pero todo sigue igual, exactamente igual. O artículo do 2025 valería para ser o artículo do 2015, e o 2015 podía ser o deste ano. Gracias, Paula. Pero volvamos ao caso. Quen son os responsables de tanta desfeita? Quen manda aquí? Non se sabe. Nós, os cidadáns, non sabemos nada. Din que o lume puido saír do peto do pantalón dun tolo, dun veciño tolo, dun tolo que pasaba por ali, dun tolo como a nós, que aprecia e que lle quere a terra onde naceu e a xente coa que se criou, ou dun tolo como calquer outro, que vai polo monte cantando ou falando. E aí está, ninguén sabe nada. O segundo capítulo é cada quen no seu camiño, e aquí hai reflexións sobre o camiño de Santiago, moitos artículos dedicados a este ámbito de acción. As cidades, leo textualmente dun artículo, as cidades de Galicia son xacobeas. Despois de Santiago, Ourense, unha das que máis. Ten cheiro xacobeo, espírito xacobeo, camiño atravesando e pisando arte, peregrinos deleitándose no camiño, peóns conspirando en todas as esquinas, políticos expirando en accións precipitadas de rastreo e indignación. Todos, ou cando menos moitos, dispostos a seguir resistindo, traballando e pescudando para que o mundo sexa doutra maneira. O Camiño de Santiago é, sin ningún lugar a dúda, un dos bens máis importantes que temos hoxe en Galicia. E, ademais, fíxense que curioso, Ourense non vamos tardar en ver que é a cidade epicentro do Xacobeo. Por qué? Porque temos a Madrid a 3 horas, a 2 horas, e é o centro de Europa, cando quere facer o Camiño de Santiago, agora con eso de que fan falta 100 kilómetros para ter a Compostela, desde Ourense pódese conseguir. Entón, aí temos unha riqueza que espero que non tarden en darse conta os promotores da acción social en Ourense para aproveitalo. Outro dos capítulos está dedicado ao valor da palabra. O valor da palabra ou o desvalor da palabra, porque sabedelo ben, sabedelo todos moi ben, que a palabra dos galegos era como a escritura dos notarios. Eu lembro cando meu pai iba cos becerros á feira, alá na Louzara, entre Samos e Oincio, se chegaba o comprador e facía unha oferta e o vendedor dicía, isto está feito, o trato está feito, podía vir calquera outra oferta detrás, pero non había xa volta, non había volta. A palabra do paisano noso, a palabra dos galegos era como a escritura notarial. Pero xa o dicía o filósofo Epicuro de Samos de Grecia, eu son de Samos de Lugo, non? No ano 341 antes de Cristo, xa o dicía, digo, ao ser humano afectanlle catro medos:
o medo aos deuses, o medo á morte, o medo á dor e o medo ao fracaso. Agora, na contemporaneidade, hai que engadir outro, hai que engadir un medio máis, o medio aos enemigos e o medo aos compañeiros de partido. A ciencia e a saúde é outro dos capítulos. Creo que é moi importante esta temática pro desenvolvemento da sociedade. En Galicia temos poderosos centros de investigación. En Galicia creamos ciencia, polo tanto, paréceme que é un recurso a utilizar con moita frecuencia. E sabe o ben Xaime Calviño, cando vi os artículos, que eu moitas veces iba por eses derroteiros. Igual que hai outro capítulo que non me gusta tanto falar del, pero que tamén teño que citalo, que é o cánter á palabra. A ninguén se lle escapa isto. Poño como exemplo desa veracidade o feito concreto de que outro día, ali no meu barrio, en Santiago, iba unha señora cun carrito dun neno, precioso o carrito, e é precioso o neno que levaba ela da man, un neno pequeniño da man. E eu dixen, mira, a señora leva o neno da man e o carrito, claro, porque o neno quer andar, e ejercitas, pero non era así. No carrito iba un cadelo. No carrito iba o cadelo. E é curioso porque dá má risa, pero fomos nesta semana, fai 2 ou 3 días, en Madrid, paseando ali polo centro de Madrid, iban 2 señoras. Toda a apariencia era de que era unha mai e unha filla. E a mai levaba o carrito baleiro e a filla levaba no colo un cadelo, un cadeliño pequeno. En fin, hai outro capítulo no libro, que é o capítulo 6º, que está dedicado ou que se chama Cando non queda ninguén. E isto é algo que me preocupa a min e que vos preocupa, creo que a todos. É dicir, que é o ver como a Galicia se está despoboando, ver como o territorio está quedando sin ninguén. Os abugueiros medran nos alpendres, nos sotos ou nas cortes do gando que había, e danlle sombra á cabeceira da derrumbada cama do amo, as táboas da despensa e a porta da cociña, desa cociña bilbaína que brillaba entre os escombros. Son máis de 1.600 lugares abandonados na Galicia e en cada un dos outros 2.000 vive unha ou 2 persoas na máis. Tristeza total, compañeiros, tristeza completa, inmensa pena para os que se foron, inmensa pena e desacougo e desalento para todos. Temos outro capítulo que é para o orgullo de nós. Casi todos os artículos son para o orgullo de nós, pero este, de modo moi especial, é un capítulo dedicado, con artículos dedicados a aquelas xentes que nos honraron ca súa presencia e que estiveron ou deixaron de estar. Hai aquí un artigo que voume permitir lerlles un brevísimo parágrafo, porque na mesma semana, morre Xosé Neira Vilas, Xosé Alvilares Moure, Xosé Chaurrego e Esperanza Guisán. Puxeron a Galicia de loito, os 4 na mesma semana, na pasada fin dunha semana escura e de friaxe. Encheronse as páxinas dos xornais de intelectualidade que fai revivir as persoas e que escribiron e deixaron a súa memoria nas palestras. Son 4 grandes ou grandísimas persoas que dedicaron as súas vidas ao estudio, á construción de saber e á transmisión do mesmo.
moito e moi bon saber. Pois nesta liña vai este capítulo con todos os seus artigos. E de contado aparece outro artigo que é xa o 8º, a memoria vai e ven. Eu creo que a humanidade enténdese falando, e para facelo cóntase no mundo hoxe con 6.500 linguas diferentes. O galego e o español son das máis importantes. O español está xunto co chino, o inglés, o hindi e o árabe entre as 5 máis faladas do mundo, con 21 países que son de lingua hispana e con moitos outros nos que, sen ser lingua oficial, falan español 46 millóns de personas. O galego, segundo a Real Academia Galega, ocupa o lugar 23 das 150 linguas europeas e é a segunda lingua europea máis falada entre as non oficiais en ningún estado. É dicir, que temos unha riqueza impresionante, temos unha memoria que debemos cuidar, e en eso estamos. E xa, para rematar o libro, aparece un capítulo dedicado, con moi poucos artículos, á música e á palabra. E aquí hai uns artículos referidos a un dos primeiros trovadores da lingua galego-portuguesa, mellor dito, da lingua galega, que non existía a portuguesa, que é Martín de Praducelos, para a honra de 2 dos presentes nesta sala, que son daquela zona de Louzara de Samos, e tamén para a miña. Martín de Praducelos. E hai outro artículo dedicado á música, dedicado á memoria de quen fixo a síntesis, digamos, a escolla destes libros, o cantautor Heino Guerol, que se fíxose famoso Heino Guerol nos anos 70 con aquela canción de Señor Ministro, por favor, unha canción que nunca deixou de estar presente na memoria da xente e que ten sentido aínda hoxe, quizá moito sentido hoxe, porque se circulamos pola autovía vemos que é prácticamente intransitable e que sería necesario un pequeno amaño. Isto foi polos anos 70, 73, e por eses mesmos anos, no 73 en concreto, Mario Benedetti publica a letra de Emergencia. Naquel libro aparece un poema precioso. Será curioso, señor ministro, que máis adiante popularizou Quintín Cabrera e tamén musicou Favero e cantou Nacha Guevara. Magníficos versos para aqueles tempos e moi útiles para a reflexión na actualidade, cando no mundo seguen existindo corredoiras a pesar das modernas e potentes vías de comunicación informáticas e telemáticas. En una exacta foto del diario, señor ministro de lo imposible, vi en pleno gozo y en plena euforia y en plena risa su rostro simple. Seré curioso, señor ministro, ¿de qué se ríe? ¿De qué se ríe? Ustedes, duros con nuestra gente, ¿por qué con otros son tan serviles? Isto é o que dicía Benedetti e cantaban estes autores e que creo que está de plena actualidade. En definitiva, Andares é unha escolma de artigos, e leo na súa contraportada, de artigos de opinión e interpretación sobre un tema de actualidade ou suposta importancia para os lectores, sobre feitos
que acontecen no país ou que teñen relación con esta terra, coa súa xente, coa nosa cultura, coa nosa vida diaria. Un artigo por semana na sección A Tía Manuela dirixido a todos os que escoitan, aos que len e a todas as persoas que falan e as que calan. E está dedicado a todas as persoas lectoras, especialmente as que seguen a ler xornais cada día. É un libro dedicado a todos vós. Moitas gracias. Estaba pensando ahora, Luís, bueno, ahora abrimos o turno de preguntas, o valor da palabra, a lingua. Viñame á cabeza que incluso os galegos, cando falamos de cousas negativas, a verba desfeita que mencionache antes, falcatruada, trapalleiro, son ata verbas bonitas, con connotacións negativas, pero hasta somos capaces de construir verbas bonitas para decir o feo. Eu o que che quería preguntar é como ves o futuro da nosa lingua, porque é certo que nesas aldeas o que estabas falando, que se valeiran, aí a maioría son galegofalantes, sin dúbida tamén. Sí, é certo, pero o feito de que a xente das aldeas morra, eu creo que non por eso ten que morrer a lingua. Eu en contra de moitas opinións, e probablemente en contra incluso de algunhas opinións desta sala, de xente desta sala, eu creo que o galego non ten ningún problema. É dicir, é unha lingua moi rica, é unha lingua moi falada, é unha lingua moi usada na administración e na investigación. Entón, eu creo que o galego non ten por que ter ninguna dificultad, ningún problema. Tivoas cando eu era neno, eu non sabía falar outra cousa máis que galego. E na escola querían que faláramos castelán. Unha excepcional maestra, Leonor Mera Varela, que foi unha especie de xoia ali para os renos da miña aldea. Esta maestra quería que faláramos, quería que na escuela faláramos e aprenderamos o castellano, porque dicía que había que aprendelo, porque había que facer o ingreso, e o ingreso había que facer en castellano. E obligábanos a xugar ao rescato chupau. O rescato chupau, non sei, era un xogo popular, non sei se conocedes aquí, a falar en castellano no rescato chupau, e nós non sabíamos falar en castellano, claro. Daquela eu sí que vía así un certo peligro e certa esmorecemento, pero hoxe non, hoxe hai profesores de galego en todos os institutos, hai seminarios de galego nas universidades, o galego está incorporado á investigación. O galego xa é unha lingua culta e unha lingua de saber e de transmisión de conocemento. Non hai ninguna razón pola que o galego teña que desaparecer. O que hai que falalo, hai que usalo, é como unha lingua normal. E eu creo que é non só un símbolo de identidade nosa, senón que é unha grandísima riqueza que temos. Si calquera... ¿A quién le entrego el micro para hacer una pregunta? ¿Alguien quiere hacer alguna pregunta? ¿Que tenga alguna curiosidad o algún aporte? Bueno, Son máis lectores de prensa que o público noso máis lector de prensa que de radio, que falar na radio. Luis, imagino que has tenido que seleccionar artículos, que no deben de estar todos los que has creado y publicado. Os artículos hoxe na región sale, teria que miralo, pero creo que é o 591 ou 92. Sale hoxe, sale os meses. Pero, e aquí están seleccionados 160 de 300.
dos 300 primeiros. ¿Y cómo fue esa selección? Fixoa este Gei Noguerol, que é un profesor de lingua e de literatura en Barcelona, que é o cantautor este do que eu falaba, e fixo o seu xeito, cos seus criterios, co seu criterio, que conste que eu coincido con el no 99% dos artículos. Hai un ou dous que deixou fora e que a mí me gustaría meter, e ao mellor sacaba un ou dous dos que metera. Pero no 99% da selección estou totalmente de acordo con Gei e valoro moitísimo o traballo que fixo, porque é moi difícil de facer cando son artículos moi dispares, moi distintos, e é que poderían estar nun capítulo, nun tema ou noutro. Pero, bueno, creo que o fixo moi ben e, bueno, teremos a oportunidade de tamén dar esa oportunidade. El tiña unha certa preocupación, vive en Cataluña, e aqueles artículos que da lingua, precisamente, había algúns que el non lle parecía ben e deixounos fora. Pero había que deixar fora, de 300 había que deixar fora máis da mitad. Entón deixounos moi ben feito, creo que moi ben feito, sí. Cando queres adicarlo aos lectores da prensa, Es que se son cada vez menos, non? efectivamente, eso ten algunha... Mira, eu neste aspecto eu son da vella escola, non? E eu son do... encántame o tema das tecnoloxías e o texto este prefiero ou lelo ou miralo a través do teléfono ou da tableta, en vez de andar cos papeles aí follando, pero o periódico a min gustame moito lelo en papel, non? Lelo en papel. Pero hai dificultades, hoxe incluso hai dificultades para compralo. Pero onde podes comprar o periódico, non? Aqueles quioscos de Madrid, estivemos na semana pasada, aqueles quioscos de Madrid que cando eu empecé periodismo morreu Franco e cubríronse de negro. Todo, era como esta sala sinxente eran os quioscos de prensa, grandísimos e todos cheos de periódicos ennegrecidos ali, e despois foronse convertindo en escaparates coloridos cando os periódicos foron incorporando color. Era unha auténtica maravilla. Hoxe non hai quioscos, porque foron pechando. E eu creo que, a pesar de todo, creo que a prensa escrita ten futuro. E ten futuro porque seguramente un futuro distinto ao que se lle prevía antes, porque, claro, non ten esa prontitud que ten a radio, ou non ten esa prontitud que teñen as redes sociales, pero ten a credibilidade, ten o pouso e ten, ademais, algo para min moi importante, que é, detrás dun texto escrito e publicado e achegado aos lectores, e ese texto nel hai indagación, hai fontes informativas que foron consultadas e tratadas e que aparecen reflectidas ali, e ademais deso hai, digamos que, unha reflexión do autor que non é o que ocorre, por exemplo, coas redes sociales, que son improntas que dices agora e dentro de outro minuto dices o contrario. É dicir, a prensa escrita ten unha gran capacidade de penetración na conciencia dos ciudadanos, porque é fiable, é moito máis fiable que pode ser os medios estes da espontaneidade digital, na que, ademais, detrás de todos as noticias e a información dun periódico escrito, hai profesionales, hai xente que traballa a información e non xente que funciona exclusivamente por intereses. Que hai intereses mediáticos tamén, pode ser, da empresa, pero o periodista é un periodista que fai e traballa, e tú sábelo ben, que traballa as noticias e dice o que el considera que é.
Cando eu era estudiante en Madrid hai tantísimos anos, ali había os profesores de periodismo emperrinchábanse en dicir que tiñamos que ser objetivos. Dice, o periodismo, o principio do periodismo é a objetividade. E a nós, os rapaces e rapazas que estábamos ali, nunha clase de periodismo que éramos 300 na clase, dicíamos, como se poderá ser objetivo, porque é difícil, non? Ser objetivo, porque, claro, cada un ve as cousas dunha maneira. E, efectivamente, agora, ese concepto de objetividade xa non existe, e o que hai que ser, o que hai que facer o periodismo, honrado. O periodista ten que ser unha persona honrada, honesta, e é transmitir o que ele interpreta ou o que ele ve nese feitos. E iso no periodismo escrito, no periodismo radiofónico, tamén no televisivo, nos programas máis ou menos serios, prodúcese. Nas redes sociales, pois non, porque nas redes sociales cada quen fai ou publica ou elabora aquela peza que máis lle interesa ou que lle interesa a él. Lle interesa a él polas razóns que sexan, non? Paula, Si, eu quería agradecer ao Luís esa dose de optimismo que nos deixa con relación á fala. A lingua galega ainda ten moitos séculos máis. Tamén lle quero agradecer esa dose menor de optimismo respecto aos xornais. Me parece que il lle dedica o libro, como dixo, aos que seguen a ler xornais cada día. E cada día son menos os que leen xornais. Pero como xa acabas de abondar neso, tamén noto que algo que puxeche énfasis durante a intervención, que é que os teus artigos e a túa vida, podíamos dicir, estaba dirixida polo sentido común. Como crees que está o país, Galicia e España, de sentido común no 2025? Bueno, eu, a verdad que José Manuel Rubín é probablemente un dos periodistas que eu máis valoro deste país. Un mestre. Entonces, esa pregunta que me fai de min, gustaríame facerlle eu a ele, facerlle eu a ele como mestre. Pero non teño ningún inconveniente en dar a miña opinión, que é moi desfavorable á situación. Moi desfavorable. Creo que precisamente nos artículos que eu fago hai unha certa incitación ao uso do sentido común que non se usa. Non o usan. Eu, sen entrar en nomes, nin de organizacións, nin de personas, creo que se está producindo aquí un verdadeiro disparate hasta o punto de que eu nunca pensei que se pudera chegar a unha situación deste nivel. E tamén sei que hai contribución para esta desfeita, que é tan grande como a desfeita que se produce no rural galego. Tamén sei que para esta desfeita hai colaboración e contribución de medios de comunicación, claro. Porque os medios de comunicación, non sei se vos acordaredes de lo que dicían, o quinto poder, ou o cuarto poder, non? Os medios de comunicación, os periodistas son o cuarto poder. Eu sempre pensei desde neno que non era eso, non era ningún cuarto poder. Cheguei á conclusión e á convinción de que os políticos e a política e os periodistas e a comunicación eran o brazo armado do poder económico. E creo que eso é o que está ocorrindo. É dicir, que están utilizando os poderes económicos, os grandes poderes económicos, están utilizando os políticos e os propios medios, na medida que poden, na medida que teñen posibilidades, para defender os seus intereses. E contra eso, na medida que sexa posible, desde a política, desde o periodismo, debíamos rebelarnos.
Antes falaba Luís dos medos. Como revelarse? Pois non sei moi ben como, pero hai que facelo. Hai que facelo porque a desfeita é enorme. E eu creo que hai que xuntar todas as voces e empregar todos os mecanismos que sexa posible para que a desfeita non continue. E neste caso refírome á desfeita do baleirado do país, que tampouco sei como se pode arreglar, pero hai que arreglalo, do baleirado do territorio, como a desfeita que se está producindo nas conciencias de cada quen e na desvalorización do que é e eu creo que habrá que facer o posible para empregar un poquinho máis o sentido común. Habrá que ir vendo, darlle forza a iso, e é claro, eu de todos xeitos son optimista, porque eu sempre lle soen dicir aos meus paisanos, e supoño que vos tamén, de que nunca choveu que non escampara, non? E aquí leva moitos anos chovendo. O sea que ten que, de algún momento, ten que haber unha escampada e haberá que retomar unha situación de normalidade donde os políticos exerzan a súa función. Creo que hai algo que é normativo. A min pareceme que sería moi conveniente limitar os mandatos na política. Limitar os mandatos para que non... Marchouse Tomás Pérez Vidal, que é unha pena porque ele podía nos axudar a ver algo desto, pero eu creo que sería ben que se limitaran os mandatos para que, de alguna maneira, se hai xente nova, tamén pode haber algún atisbo de frescura, verdad? Falabas antes, Luís, dos medos que afectan os homes, que falaba Epicuro de Samos. De Samos, sí. Mencionaches os deuses, a morte, a dor, o fracaso, engadiches os compañeiros de partido, esos non sei por que o dis, non vexo nada tampouco nos periódicos que se refiran a eso. Pregúntoche tamén se había que engadir a polarización. Sí, lóxicamente. Cando falo dos compañeros de partido é iso, é dicir, as discrepancias e a polarización e esa discrepancia exacerbada que a veces é solo estar en contra pola contra, eu creo que eso hai que erradicar. Creo que ese é un mal endémico que se está producindo e que se está producindo aquí. E creo que sería moi bon que a comunicación axudara a que houbera entendemento entre as partes, porque cada quen pode pensar como queira, cada quen pode ter a súa ideoloxía e debe tela, é dicir, a súa propia ideoloxía, cada quen ten a súa formación, o seu nivel de conocemento, a súa visión das cousas, pero non hai por que non entenderse con aquela outra persona que teña unha visión distinta, non? Teña unha visión diferente. E a contribución á polarización da sociedade, que cada vez eu vexo que é maior, pero é maior incluso na sociedade máis, digamos, máis formada, supostamente máis preparada. Eu vexo agora que en Santiago de Compostela hai eleccións para retor da universidade. E a quen se lle ocurre pensar que presentáronse 5 candidatas, 5. Despois, unha, ao final, xa se retirou tamén, pero retirouse, e agora outra das candidatas, pois, dicen que non reúne os requisitos, e ela dice que sí. Como é posible? É unha candidata esta que dice que non reúne os requisitos, é de Dereito Administrativo, catedrática de Dereito Administrativo. Bueno, pois entablan aí unhas liortas, isto é porque hai unha polarización excesiva, non? E nunha sociedade
formada, preparada, culta, na sociedade ou nese sector da sociedade dedicado precisamente a investigar e a indagar e a preparar os jóvenes profesionais do futuro, non? É difícil, pero hai que intentalo e hai que tratar de ter unha política donde o razonamento sexa a base e non a controversia, non? Outro dos temas que, bueno, dos que tocabas antes, que xeneran certa inquedanza, que decías que o primeiro artigo de 2015 e o que remata o de 2025, que están dedicados aos lumes, casi que se podían intercambiar, non? Eso é unha lástima. Eso ten moito pouso detrás, non? O sea, 10 anos despois, como se desire eso, non? Malamente. Eso é unha demostración evidente que non fixeron nada do que tiñan que facer. A quen lle correspondía tomar as riendas deses asuntos. Pero nada, absolutamente nada. É dicir, a xente que estuvo atenta a este fenómeno dos incendios, probablemente un dos peores fenómenos ou das peores catástrofes que vivimos nos últimos anos, quen estuvo atento a eso, vei que non houbo nin a máis mínima diferencia. E non houbo ningún avance nin ninguna mellora. O ano pasado ardeu Courel totalmente, e está en Ourense, é dicir, unha provincia coa súa riqueza paisaxística, coa súa riqueza botánica tan grande como isto, e as tosteixedales deixaron queimar. É dicir, ten que haber responsables deso. E ten que haber a quen exigirlle responsabilidades. Pero non, todos son evasivas. Todos son evasivas e pasou o tempo, esperemos que veña o seguinte ano e a ver, vámonos encomendar a que chova. Claro. E ademais é como unha, informativamente incluso, non? Como unha cerimonia que sempre é o mesmo, arde, lamentacións, as declaracións tamén son os mesmos, as declaracións políticas podes coller, as declaracións políticas de 2015 as de 2025 son exactamente o mesmo. E as da oposición, estea quen este na oposición, son as mesmas críticas nun ano que no outro, aínda que o da oposición sea outro. É igual, as mesmas. Hai aí un momento dramático, chegan as televisións de toda España, de medio mundo, sale Ourense, ou Galicia, ou Castela, ardendo por todos os lados, o drama, e despois apagas, vai esmorecendo o lume, vais apagando, e o debate acabou, morreu, ata o ano que ven. E sempre a mesma cerimonia, a mesma historia, non? O ano que ven encendo o lume e o debate outra vez, e así. Ora, xa choveu, xa non é o tema, non estamos agora... De todos modos, aquí hai un amigo meu que é de aquí de Ourense tamén, periodista tamén, e este nunha ocasión dixo, non, é que está todo planificado desde o poderío económico mundial para que Galicia desapareza e convertila, ele dicía, quizá exagerando un pouco, convertila no basureiro dun basureiro mundial, non? É dicir, e ela atribuía isto, dicía que é unha cousa que eu vexo moi mal feita, porque fixeron, eu non entendo porque son incapaz de entender porque aquí se fixeron dúas autovías polo Bico dos Montes, non? É dicir, unha autovía pola Gudiña, polo Padronario da Gudiña e outra autovía polo Cebreiro, non? Para dar a impresión de que en vez de comunicar
incomunican, igual que son incapaz de entender como incentivan e moven incluso a población para que defenda o ave e ala co ave. E para que queremos nós un ave? Para que queremos nós aves? Nós o que queremos é que nos vertebren Galicia, hombre. Nós o que queremos é, se estamos en Santiago e queremos ir a Madrid, a verdade é que nos dá igual, danos igual chegar en 3 horas que en 4 horas, pero que se queremos ir ao Carballiño, que podamos ir ao Carballiño, caramba. E non podemos ir ao Carballiño nin á Agudiña, temos que coller, pum, a Madrid. É dicir, hai un afán enorme por crear unha imaxe e véndese esa imaxe como o desenvolvemento. Ese é o desenvolvemento. Non, non é desenvolvemento, non é comunicación, é incomunicación. Vamos facer unha rede ferroviaria que vertebre a Galicia e unha rede de estradas que vertebren a Galicia. E despois temos unhas carreteras por Galicia ben pintadiñas e que se vexa, que se poda andar por elas e que podamos circular, e temos unha boa carretera a Madrid pintada e que se poda andar por elas, pero non, así desta maneira non temos nin unha cousa nin outra. Temos a carretera, eu non sei se, pero moitos pasastes pola carretera agora cara a Berín, ten unhas dificultades enormes esa autovía. A do Cebreiro, de verdad, desde Nadela hasta Pedrafita do Cebreiro, toda esa subida, é imposible ir polo carril da dereita. É imposible, non se dá andado. E polo outro carril, por moitos deles non podes andar porque están todos cheos con pivotes seguido. Bueno, iso non é vertebrar nada, non é comunicar nada, é simplemente, despois, claro, despois xa se non funcionan, non funcionan, nin cada vez nin funcionan, non hai armonía de precios, non hai nada. Terían que facer uns planes estratégicos, e os políticos galegos deberían pensar neso, é dicir, pois vamos facer uns planes que vertebren a Galicia, e unha vez que teñamos ben comunicado Monforte de Lemos con Ourense, e Ourense ben comunicada con Pontevedra, e con Santiago, e con Coruña, e coa zona, xa veremos como facer para montar o tren que vaya desde Coruña a Madrid. Pero vai desde Coruña a Madrid e non vai desde Ferrol, ou non vai desde Guísamo, ou non vai desde Órdenes. Hai un exemplo que a min moitas veces chamaba moito a atención, que é o caso de Caén. En Caén levántanse da cama e miran pola ventana e ven pasar o tren, pasar os trens. Se eles queren coller un deses trenes, teñen que ir a Granada, que son 110 kilómetros, ou a Córdoba, que son 95 kilómetros. Iso é normal. Non é normal, non? Pois así é. Desde a ventana ves pasar o tren, case che silva nos oídos, o ave pasando por ali, e tes que ir ou alá atrás ou alá adiante. E, sin embargo, temos outros camiños cheos, os camiños a Santiago. Ti esperabas esa explosión cando con Portomeñe, todo isto, montastes aquel... Sí, o Xacobeo, home, vamos a ver, no ano 91, a principios do 91, ali no meu pueblo de Samos, cando pasaba un peregrino, dicían, aí vai outro tolo. Sí, e despois houve unha, digamos, un desenvolvemento, creo que moi coherente. Foi tamén algo moi importante por parte da Administración Autonómica, en concreto por parte da Consellería de Vázquez Portomeñe, porque desde a presidencia da Xunta non había aquele entusiasmo que houve máis adiante, que se produciu máis adiante, pero houve unha implicación moi grande da sociedade civil. E aquí en Ourense temos casos, está aquí Quintas, que o sabe moi ben, que o tema das asociacións de amigos do camiño foron fundamentales. O traballo dos voluntarios, da xente que estuvo traballando neste campo, foi
moi importante. E logo producíronse fenómenos que quizá nin sequera se esperaran con tanta evolución como foi isto, aínda que direi unha cousa que é importante. O desenvolvemento do Xacobeo 93, o desenvolvemento empezouse, o traballo empezouse a mediados do 91 e desenvolveuse con certa fortaleza na Expo Universal de Sevilla do ano 92. E estaba en Barcelona as Olimpiadas e estaban en Sevilla a Expo, e a Galicia presumía xa nos foros internacionales de que estes dous son eventos efímeros. Nós vamos a montar e a constituir e a implicar a población nun evento que sea permanente. E, efectivamente, o Xacobeo convertiuse nun evento permanente, foi crecendo en cada ano e en cada tempo. Pero mirade, a xente, moita xente non o sabe, pero o Xacobeo 93, que foi un plan posto en marcha pola Xunta de Galicia, pero que automáticamente convírtese nun plan de Galicia, porque o Parlamento gallego aprobouno por unanimidade, cos 3 grupos parlamentarios que había daquela no Parlamento, que son os mesmos que hoxe. É curioso, pero eran os mesmos grupos, PSOE, PP e Bloque. Por certo, no Bloque estaba un diputado de aquí de Ourense na comisión e unha diputada de Coruña, a Pilar García Negro pola Coruña e o Ernesto Suárez Canal de aquí de Ourense. E do PP estaban outros 2 ou 3 na comisión, e do PSOE estaba o Cefrino Díaz, que xa morreu, e máis a María José Porteiro, e aprobaron ese plan por unanimidade. Aprobase o plan Xacobeo por unanimidade, pasando a ser inmediatamente un plan xa de Galicia, non? Pero sabéis como se chamaba, que é o que digo que moita xente non chama? Chamábase Proxecto. O Xacobeo era proxecto para dinamización sociocultural de Galicia, económica e sociocultural de Galicia. É dicir, era un plan feito para o desenvolvemento cultural e económico do país. E eso funcionou. E incluso hai un detalle que a min gustame moito falar deso. A palabra Xacobeo impúxose de tal maneira que os diarios oficiales de todas as comunidades integradas no Concejo Xacobeo, o Concejo chamábase Concejo Xacobeo. Era un órgano criado polo goberno, daquela un goberno presidido por Felipe González, no que participaban 5 ministerios e as comunidades do Camiño Francés do Norte. Bueno, pois era Concejo Xacobeo, pero todos os términos nas distintas comunidades era Xacobeo, con X. O Xacobeo. O Pelegrín e o Xacobeo. E nos diarios oficiales de Navarra, no diario oficial de Castilla, nos diarios oficiales aparecía a palabra Xacobeo. A verdade é que non sei se agora a siguen mantendo, non, tú sabes, Quintas. Síguese mantendo como Xacobeo. Bueno, pois era o Xacobeo, non era Xacobeo. Iso parece unha tontería, pero é un posicionamento claro de liderazgo de Galicia no tema do Xacobeo. É claro, eso funcionou e foi ben, e as comunidades autónomas, todas elas, crearon as súas estruturas, e é claro, o traballo que facían, que era considerable e enorme, redundaba moi positivamente para Galicia, non? E redundaba e está redundando. E eu creo que nun futuro moi próximo, según estes anos últimos, o camiño portugués tuvo así un desenvolvemento
a nivel de tránsito de personas moi alto, debido a unha razón, por unha razón moi concreta, que era o aeroporto de Porto, pois eu creo que nun futuro moi próximo Ourense vai ser a capital galega máis importante despois de Santiago. Xa o é hoxe, despois de Santiago no Xacobeo, sin duda. Porque o Xacobeo, a xente que ven polo camiño, guste ou non, eles sean ou non creyentes, a inmensa maioría dos que veñen polo camiño non son creyentes para nada, e sean ou non da religión que queiran, moita xente gustalle levarse no seu peto cando van a Compostela. A Compostela é unha acreditación que dá a Iglesia, que non ten máis valor que eso, que acreditar que fixache o camiño andando, ou que dixeche que fixeras o camiño andando máis de 100 kilómetros. E claro, desde aquí hai os 100 kilómetros. Tamén os hai desde Tui, tamén os hai desde Begonte, pero desde aquí hai os 100 kilómetros. E é un peregrino europeo que quere vir a facer o camiño de Santiago e que non ten moito tempo, dice, bueno, pois onde vou ir? Ao Porto teño un vuelo ao Porto, atraveso 2 países, e vou a Santiago. E logo eses mesmos señores do Porto van o recoller con un taxi ou con un microbús a Santiago para que volva pa ali. É dicir, no mesmo billete xa o volven levar ao Porto. E cando se den conta que en Ourense desde Madrid teñen 2 horas están en Ourense, pois é moito máis sinxelo, non? Para ir a Santiago polo camiño francés, van a Sarria, pero para ir a Sarria é unha odisea. De feito, hai taxistas de Sarria que veñen no mesmo día 8 veces ao aeroporto de Santiago. Non sempre, pero con moita frecuencia. É dicir, que van. E eu non sei se dos que estades aquí us alguén a plataforma esta de Blablacar, non? Bueno, pois, se tú pos un Blablacar desde Santiago a Sarria, enches todos os días que queiras. Todos os días, porque veñen, deixan o coche en Sarria e andando a Santiago. E en Sarria hai un señor espabilado que ten unha horta ali fenomenal e alquílallela por unha semana. Xusto os 5 ou 6 días que lle leva a vir a Santiago no coche. Un Leira Park. Un Leira Park. Bueno, non quería rematar o acto sin que nos refiramos a tía Manuela. Sabes que os mandilóns das nosas aboas, nais, están de moda, salen anuncios publicitarios, píntanse nos murais das vilas, agora desfilan na Semana da Moda de París. Bueno, o que che quería preguntar é, vas a facer algún guión para Netflix coa tía Manuela ou eso non entra nos teus planos? Mira, a tía Manuela é unha señora modesta, moi reflexiva, e creo que un pouco fuxidiza dese tema dos grandes eventos comunicativos, non? Dos grandes eventos. Entón, non sei se será posible, aínda que o mandil é típico da xente humilde, non? Da xente humilde este mandilón de cadros, non? Pero, bueno, eu creo que non hai que pensar neso de momento, hai que pensar a ver se así a Manuela si é capaz, eso sí, de involucrar a idea nos lectores e na población de que se empregue o sentido común incluso nas reivindicacións. Pois con estas verbas do noso convidado de hoxe foi un placer, non podía ser de outra maneira. Moitas gracias, Luis. Gracias a vos.
Bueno, muchísimas gracias, Luis, muchísimas gracias a Jaime. Luis, que sigan habiendo columnas para hacer la segunda parte de Andares. Muy bien. ¿Sí? Y bueno, a todos agradecerles la presencia y por habernos acompañado durante este primer cuatrimestre, deseándoles felices fiestas, que tengan un buen comienzo de año y que el 2026 nos siga encontrando a partir de la segunda quincena de enero en este espacio de reflexión y de compartir con tantas personas que aportan a la cultura orensana, que esa es la intención de este foro. Muchísimas gracias por acompañarnos.